O secretario xeral de Emigración, Antonio Rodríguez Miranda, visitaba hoxe un establecemento de pan artesán sito na avenida de Xulio Rodríguez Soto, na que o emprendedor Xosé Antonio Cota Justo, un emigrante galego retornado, a Xunta de Galicia premia dende a Secretaría Xeral de Emigración, axudando nos últimos anos a 190 proxectos empresariais en Galicia e a provincia de Ourense, valorando o emprendemento e o asentamento no rural. De a Xunta de Galicia estamos tratando de axudar a todos os galegos que retornan a Galicia e que teñan unha idea para emprender, porque nós queremos aproveitar ese talento galego que está polo mundo para que beneficie a sociedade galega. E cando falamos de talento non temos por que estarnos referindo, aínda que tamén, a un bo coñecimiento científico académico. Cando falamos de talento falamos desas persoas galegas que temos por tantos países do mundo e que teñen unha gran experiencia profesional en diferentes ámbitos da vida. Esa experiencia profesional nós queremos que se incorpore á sociedade galega e que nos dé un pulo desde o punto de vista, por suposto, demográfico, que tamén o necesitamos, pero tamén desde o punto de vista de innovación, de novas ideas, de outro coñecemento de outros lugares e outros países, que é algo que sempre aportaron moitísimo os nosos emigrantes polo mundo. La experiencia con la Xunta, la verdad, no que están aquí ellos, pero ha sido muy buena. Desde la primera vez que te pones en contacto, la amabilidad, cómo te responden, ha sido muy buena la ayuda. Y sobre todo cuando uno retorna, yo soy aquí de la zona de Avión, de una aldeíta que se llama Penedo, por ahí, y estuvimos en México toda la vida, y la verdad es que se agradece este tipo de ayuda para poder empezar y poder comenzar un negocio que ya tiene 5 meses, y con esto la ayuda es poder crecer un poco más, ¿no? Todavía. Hai ideas de expansión, ¿no? Claro, y la idea es traer productos mexicanos, ¿no? Carballino está un poquito en el corazón de Galicia, tenemos todo a una hora, Santiago una hora, todo, y la idea es desde Carballino promover todo lo que son productos mexicanos en lo que es la zona de Galicia. Eso, por ahí va un poquito el proyecto que.